Estamos nunha semana decisiva para o sector leiteiro a nivel europeo, porque nesta semana vai haber reunións moi importantes para abordar a crisis leiteira. A Coordenadora Europea Vía Campesina fixo un chamamento a todas as organizacións que a integran e que teñen produción leiteira para que fagan movilizacións para presionar aos eurodiputados, as eurodiputadas, a comisaria de Agricultura e ás propias ministras e ministros para que haxa un cambio na política leiteira que cando menos tería que concretarse nunha reducción da cuota global europea de maneira que se equipare a produción ao consumo. Tería que concretarse tamén en precio mínimo que cubra os costes e o traballo de produción, en manter o control público da produción e digamos que esas serían os eixos fundamentales dunha nova política leiteira. E que pasa? Cando nós empezamos naqueles primeiros anos cobrábase o litro de leite, chegouse a cobrar 56 pesetas. Entonces, a ver, a valoración dos 0,22 céntimos que cobramos ahora, que eso, eu creo que aí xa, no, xa chegaría para analizar toda a situación, que non hai moito máis que decir xa, non? Bueno, nos tiñamos convidado a participación en este debate de cales son as súas propostas, non?, para salvar desta crise, non?, as explotacións galegas, non?, desta, bueno, pois desta situación na que vivimos, a todos os grupos políticos que teñen representación no Parlamento Europeo. Asistiu exclusivamente un representante do Bloque Nacionalista Galego, o seu portavoz nacional, Guillerme Vázquez, e nos pensamos que precisamente é unha cobardía, non?, ou un fuxir de enfrentarse aos problemas que a xente ten e, bueno, e que os propios gandeiros e gandeiros que estaban presentes, non?, en este debate non puideran formularlle preguntas básicas para nós como que pensan a respecto de que se estableza un prezo mínimo ou que pensan a respecto defender a respecto de que, bueno, pues de que haxa esa reducción e esa redistribución en Europa e siga habendo un control de produción. Si non veñen será porque algún medo teñen precisamente a responder diante directamente da xente, non? Que levan moitos anos, non?, difundíndose, non? O sector agrario non pode ser máis do 3% porque non é moderno. Lo outro non pode ser máis que tal porque non é moderno. Non, moderno será producir, será que os consumidores, falando de leite, consuman bo leite, será que o mundo rural entendido non como mundo rural, sino coa población fixada no mundo rural, porque se non, non hai mundo rural, sigue existindo, e desde logo non é máis moderno, e o sinto moito, non?, vivir nunha aglomeración urbana, non?, non é máis moderno, ni apelotonar a xente para que a man de obra lle resulte máis barata a non se sabe quen, non é máis moderno, non? Vamos ter actos durante toda a semana e o día 7 manifestarémonos con organizacións da Coordenadora de Organizacións Agrarias e Gandeiras da COAG en Cantabria para bueno, pois presionar conxuntamente para que o Consello tome as decisións que compre tomar a nivel político para cambiar a política leiteira e para que se nos garantice que imos ter un precio para poder vivir. Esas movilizacións, non?, todas as que houbo, as últimas, esa gran tractorada, non?, de pouco máis de fai de un mes, non?, tivo todo o sentido que teñen todas as movilizacións que polo menos o Sindicato Obrero Galego sempre defendimos, que é poñer os problemas que temos desde os sectores agrarios, concretamente o leiteiro neste, en cuestión, e que a sociedade ademais estea coñecendo eses problemas respaldándonos, non? Entón, como nós sabemos e sempre o dixemos, non?, que efectivamente ou hai un precio mínimo porque políticamente se decide que hai un precio mínimo e se decide ademais con toda a contundencia, é dicir, normativamente e en toda Europa, ou se non ese tipo de acordos, pois o que conlevan é ni máis ni menos a quitarlle a presión aos políticos, eso sí, pero desde logo non solucionar o problema que temos nas explotacións, non? A día de hoxe, ao mellor conseguimos aguantar máis ou menos, non?, con dificultades, pero ao mellor un pouco debido a que o ano pasado pois foi un ano de precios que, bueno, non foi tan difícil como o deste ano. Ahora que seguimos nesta situación, a finales de ano xa volveremos a falar e desde logo para o ano que ven non é sostible. Esta crisis non, aquí non lle conocemos, polo menos desde que eu recordo, non lle coñecemos precedentes. Entón aí hai cuestións centrales como o tema da regulación dos mercados, como o tema do precio mínimo, como o tema de que se siga ou non se siga producindo máis cantidad de leite que da que se consume, como o tema de que haxa un dereito a producir polo menos para poder vivir, que é o da redistribución que seguimos plantexando, etc. etc. Entón, desde a entrada na Unión Europea está deseñado, non?, esa política de seguir desfacendo explotacións para que se queden con un mercado tan básico como é o do alimentos, e nese sentido do leite é principal, e as multinacionais da distribución e as multinacionais das industrias que teñen aparelladas, non?